pasamos ao segundo relatorio, nesta ocasión por Ramón Villares, que responde ao título Murguía, a súa obra de historiador. Achegoche este ou? Sí, non sei, así, si vai ben. Non sei se parece que hai algún problema de eso. Sí. Gracias. Vou tentar con este, despois, si tal, cambiamos para outro, non? Si falar de Murguía como historiador case é un pleonasmo, porque aparentemente non hai nada forte, sólido na súa obra que non sexa realmente reflexión, elaboración, publicación de traballos que teñan como obxecto reconstruir e facer explicable, racional, a historia de Galicia. A historia de Galicia como un fin naturalmente nacionalizador e político. Xa o profesor Ramón Maiz avanzou algunhas ideas que naturalmente teñen que ver coa súa obra de historiador, especialmente este componente racial ou, máis que racial, cultural respecto do celtismo que ele introduceu dunha forma moi vigorosa na historia de Galicia. Tardou en darse conta deso, era unha idea que circulaba por España, mesmo fora de España, con distintas interpretacións, pero, finalmente, el deulle unha impregnación especial, mesmo frente a Berea, a veces mesmo frente al mesmo, porque nos primeiros textos nos que se ocupa de historia de Galicia nin pensaba xustamente que o celtismo e os celtas fosen tan importantes como despois acabaron sendo. De modo que, sí, ele é, ante todo e sobre todo, un historiador, pero tamén, ante todo e sobre todo, un escritor. E foi un escritor porque foi onde se formou. Felizmente non lle prestou moita atención á farmacia, nin a estudios de farmacia, nin aquí, que non había, nin en Madrid. Por tanto, converteuse no Madrid dos anos 50, no Madrid liberal, do bienio progresista, anos seguintes, nun escritor que fixo xa algúns avances no ámbito non só do romance, sino tamén da poesía. El mesmo dixo en algún sitio que os versos foron a súa primeira ocupación, pero que logo decaeu desta. De modo que, desta perspectiva, voume ocupar, xa que teño que ser bastante breve, de tres aspectos. Un pouco un resumen da súa propia obra como historiador, que sentido ten, como se formou el, é dicir, en que contexto e que aprendeu de algúns outros historiadores coetáneos, en que se distingueu el de historiadores coetáneos. É dicir, convennos reflexionar sobre, primeiro, a súa relación horizontal, digamos, con outras culturas históricas ou outras escolas históricas. Non foi moi intensa, pero interesante. Algunhas pautas xa foi dada polo profesor Maiz, e tamén me interesará moito destacar en que medida se separa dos precedentes que en Galicia traballaran sobre historia. É dicir, en que medida el construye un discurso diferente respecto dos que o fixeran antes que el. Os títulos a veces son enganosos, porque a súa obra primeira máis importante é unha historia de Galicia, publicada en 1865-66 en 2 volumes, como se sabe, na imprenta Soto Freire, que fixo máis ou menos o que facían moitos historiadores da época, que ir publicando en fascículos o que iban escribindo. El tamén o fixo con Soto Freire desta maneira, pero, alén desta historia de Galicia, hai que ter en conta que fixo algunha obra posterior realmente extraordinaria, como, por exemplo, o libro Galicia, publicado en 1888. É un libro pensado para presentar non tanto a historia como a cultura galega en xeral, para lectores non galegos. Para iso está publicado nunha colección de Montaner y Simón en 1888. E logo hai que ter en conta tamén que el, como tantos historiadores do pasado, mesmo do presente, tivo as súas dúbidas sobre que enfoque dar á súa obra. Si traballar sobre accións colectivas, é dicir, os povos, as clases, como queiramos chamar, ou traballar sobre accións individuais e actos individuais e figuras individuais. No século XIX isto formaba parte tamén dun debate bastante común. El
fixo, neste sentido, tamén algún traballo de carácter individual moi importante, que foi a biografía de Xelmírez, de Diego Xelmírez, publicada en 1899. Mereceu moi severas críticas do positivismo académico, pero é unha biografía que realmente reflicte unha parte moi importante do que el pensa da historia de Galicia, en cuanto que lle dá protagonismo a un individuo, na medida en que ese individuo reflicte o espírito do século, eu uso palabras máis ou menos del, e non pola bondade íncita ou implícita dese propio individuo. Logo, Murguía ten un componente político e de orientación do regionalismo e de reflexión e construción dunha base teórica da idea de Galicia, que iso xa non me podo ocupar dela, se fará, supoño que, estou seguro, o profesor Beramendi. De modo que como se convirte en historiador Murguía e por qué? Convírtese non porque estudiase historia. Non había estudios de historia, a historia non formaba parte dos currículos académicos naquela altura. Mesmo empezaba a selo en Francia e en Alemanha, pero desde logo nin tan siquiera en España. De modo que foi un autodidacta recoñecido como tal e así definido incluso por algúns dos seus máis próximos biógrafos que o conoceron incluso personalmente, poñamos Aurelio Ribalta ou incluso posteriormente Vicente Risco. Foi un autodidacta, pero un autodidacta con conexións e con formación a través dos libros da mellor historiografía que se facía na época. O primeiro texto no que se ocupa da necesidade de escribir unha historia de Galicia é moi precoz, foi publicado na revista La Oliva en 1856. Nese texto que é breve, ainda estaba como atoutiñando respecto do que podía ser a historia de Galicia. Non incluía mesmo o celtismo ou incluía o modo de Vería Aguiar, de modo que é sobre todo a partir dos anos 58 e 59 cando comeza a facerse en serio un historiador. E comeza a facerse un historiador porque concibe a idea recollida xa do provincialismo, do peso historicista na definición de Galicia, e porque tamén coincidía cunha floración de historias nacionais que estaban publicándose, entre elas a de España, a emblemática Historia Nacional de España, que foi a historia en 30 volumes de Modesto Lafuente, que empezou a publicarse en 1850 e acabou en 1860 e tantos. 30 volumes, teño que recordar. Como dixo algún día Jover, foi o libro que máis honrou e máis adornou os anaqueis da burguesía española, nomeadamente madrileña, no século XIX e principios do século XX, é dicir, que tardou moitos anos en ser desplazada desta función. Aquela historia tiña a misión de nacionalizar o pasado español. Murguía non podía facer unha operación parecida, pero sí comezou a reflexionar sobre a necesidade de que era preciso facer unha historia de Galicia. Para isto, non tiña ferramentas como as propias do positivismo da altura, non foi, ainda que o tentou, creo que nunha ocasión, pero non chegou a ser alumno da escola diplomática. A escola diplomática era o único lugar onde no século XIX en España se podía estudar os rudimentos do método histórico, antes de que existisen as titulacións e as facultades de historia, é dicir, que durante 40 anos a escola diplomática foi o xérmolo e o viveiro donde saían algúns historiadores. Houbo galegos algúns, por exemplo, Villamil e Castro, por exemplo, López Ferreiro e algúns outros, pero Murguía non chegou a formar parte da escola diplomática. De modo que a súa formación foi, en parte, a través dos libros, en parte a través da lectura de documentos, en parte a través de informacións que foi recollendo de propio viso e visitando Galicia. Nese sentido, foi un historiador que se preocupou bastante por ler e traballar con documentos, pero non quedar nos propios documentos. É dicir, que non era unha historia erudita que el pretendía, sino unha historia que explicase o pasado de Galicia. Neste sentido, a súa influencia fundamental foi probablemente a influencia francesa, como xa se dixo, a efectos da súa incorporación do celtismo, das teses raciais, ao discurso histórico. É ben coñecido e como el leu con bastante pasión as obras da escola histórica liberal francesa, romántico-liberal,
nomedamente Thierry, pero tamén o seu irmão Amadeo. Non leu tanto, de que eu sepa, a Guizot, e algo leu a Michelet, e algúns outros autores xa máis tardíamente, de carácter máis técnico, centrados na prehistoria e na arqueoloxía. En todo caso, el foi de formación, como era casi toda a historiografía europea naquel momento, francesa. Que pasase a ser alemana foi obra da segunda o último tercio do século XIX e do primeiro tercio do século XX, onde a hexemonía do historismo alemán foi extraordinario frente á escola francesa. Agora, que aprendeu de Francia e que aprendeu destos autores? Creo que algo que conecta con esta, digamos, componente racial da historia, pero que sobre todo conecta co seu componente liberal e co súa explicación social do pasado de Galicia. E é a invocación sistemática do que tamén Thierry foi un gran valedor na historiografía francesa, que é do terceiro Estado. O terceiro Estado era o obxectivo fundamental o destinatario dos que se tiñan que ocupar os historiadores. Explicar como esas clases baixas populares que fixeran a Revolución Francesa e que foran en parte perxudicados ou maltratados, por decirlo entre aspas, pola Revolución, eran os que debían ser recuperados para o primeiro plano da historia. En este sentido, Murguía trae a primeiro plano o terceiro Estado en forma de campesinos e en forma de paisanos, en forma de aqueles que non me poden ler, pero que algún día me lerán. E aquí está o que eles foron, o que eles son e o que eles poderán e deberán ser. Isto permíteme subliñar máis unha vez que Murguía, como tantos outros, sexan historiadores, romancistas, xornalistas, etc., do século XIX, tiveron moi presente sempre o problema central do século XIX, que foi a Revolución. Os efectos da caída do antigo regime e da transformación deste antigo regime en outra cousa distinta, políticamente de carácter representativo, doctrinalmente fundado por cidadáns que poden soster unha política representativa e electiva, e que isto caracteriza, creo que, casi todo o século XIX na cultura, na historia, na novela europea. E aquí Murguía, sin decilo, ou sendo máis ou menos coherente con as súas propias leituras, ele é capaz de incorporar estas ideas. Tuvo tamén algunhas outras influencias, alén das propias españolas a que antes aludín, por exemplo, o propio Modesto Lafuente, o seu compañeiro e amigo Eduardo Chao fixo unha historia de España naquela altura que, en algún modo, podía servir de pano de fondo do que estaba facendo Murguía, pero Murguía fixo outra cousa totalmente distinta da de Eduardo Chao. En todo caso, tamén invoca con frecuencia algúns autores que non son franceses, xa dixen algúns tamén algún inglés e posteriormente franceses de outro estilo, tamén algún italiano, portugueses cita con frecuencia Herculano, e non é por acaso que Herculano este presente na súa propia prosa, no seu propio concepto histórico, porque Herculano modificou tamén de forma decisiva o propio discurso da historia de Portugal no momento en que ele estaba escribindo. E algúns outros, quizá de ámbito menor, como por exemplo historias de Cataluña, estou pensando por exemplo en Antoni de Bofarull, que foi un historiador e un arquiveiro máis experto que Murguía en crónicas medievais, pero foi tamén secretario dos Xogos Florais de Barcelona do ano 59 e autor dunha memoria histórica de Cataluña na que sinala que non hai pobo sobre a terra que para fortalar o seu presente non olle dous puntos extremos e cardinais dos que reciba a vida, de Bofarull, o pasado e o futuro, ou sexa, de onde ven e a onde vai. Quen dice Bofarull, podía decirse tamén Vítor Balaguer e outros. Con todas estas ferramentas, coas que Murguía é capaz de construir un discurso bastante coherente de historia de Galicia. Sinalarei en razón da brevedade que se nos encomendou 3 ou 4 puntos que teñen que ver co seu modo
traballar, periodizar e resaltar algúns cuestións centrais da historia de Galicia, porque me parece que isto foi a súa gran proposta historiográfica para o futuro. Primeiro que o método de traballo, como xa dixen antes, era un método nada positivista, pero bastante erudito, no sentido que non é un cronista que analice os documentos e procure describir as interpolacións dos documentos, etc., pero, de todas formas, que presta atención ás fontes das que debe beber e procura informarse a través de dunha rede de amigos que lle dan, que lle informan de documentos, en fin, de crónicas antigas, etc., procura recoller todo aquilo que é posible. De modo que ten unha parte de erudito, pero ten outra parte de observador, ten unha parte de, digamos que, inspección ocular do que está vendo polas terras de Galicia. Se isto aplica aos celtas, por exemplo, quando dice a poboación de Galicia é celta e o celta antigo que invadeu Galicia, que conquistou Galicia, é, tal como describen as fontes clásicas, é o mesmo campesino que hoxe temos. A saber se é o mesmo ou non. Non vamos a entrar nisso. Pero aí introduce ese carácter da invariabilidade das poboacións. Se son invariables, é que teñen unha capacidade para ser algo distinto. E en este sentido, a historia tamén lle permite afortalar esa invariabilidade, non? Porque el observa os vestixios artísticos, os vestixios culturais, os movimentos, pero tamén o folclore, tamén as cantigas, tamén a literatura. E, por tanto, establece, creo que unha comprobación empírica das súas informacións. En algúns textos dice, en algunhas partes dos seus textos dice que os aspectos dos labregos da Maía ou das terras de Lugo coinciden coas descripcións antigas, o cual quere dicir que el recorre o país para explicarlo mellor. E podemos concluir neste sentido que o seu método é unha mistura de Herodoto e de Mabilón. É dicir, Herodoto é o pai da historiografía, como se sabe, e moito do que ele escribeu foi porque non lle contaron testemunhos ou ele o veu directamente. Por tanto, iso que agora falamos do testemunho como esencia do relato historiográfico actual é tan antigo que chega a Herodoto, non? Se recúa a Herodoto, non? A forza do testigo do que presenciou aquilo que está contando. En cambio, Mabilón, que ele tamén o cita así de forma indirecta algunhas veces, é a expresión do que se chamaron os mauristas, é dicir, os mauristas da congregación de San Mauro, non de Antonio Maura. Os mauristas eran aqueles que se especializaron na crítica documental, en fin, no que xa se fixo na época do Renacimento coa donación de Constantino, é dicir, saber distinguir entre aquilo que é certo e aquilo que son falsedades. Hoxe diríamos fake news, pero falsedades ou bulos. E aí, Murguía, creo que, por exemplo, levo a cabo non só na súa historia, senón, sobre todo, no Galicia, de 1888, que, no fondo, incorpora unha descripción etnográfica de Galicia bastante completa. En segundo lugar, alén do método, Murguía fai un cambio bastante notable respecto dos seus antecesores ou devanceiros na cuestión das orixes. Non só as orixes sociolóxicas ou raciais, que tamén. As orixes, o pobo galego nace dun contingente étnico que invadeu Galicia, que o conquistou e que se fixo dono dela para sempre. Por tanto, está sinalando ese componente europeo, externo, que domina Galicia. Pero, ao propio tempo, rexeita totalmente as orixes máis comúns na época, que son as orixes sagradas, ou as orixes míticas, tipo, as historias empezaban, ou ben, cando as aguas do diluvio cando as augas empezaban a baixar e empezaba o Monte Ararat a ser visible, é cando empezaba o relato histórico. Ou, senón, empezaban por Túbal, e o tubalismo como unha das prácticas máis comuns naquela época. Orixes bíblicas
ou etimoloxías aventuradas, que diría él, que él rechaza por a súa concepción laica e liberal da historia, porque el, o que trataba de explicar é a marcha, dice el, gradual e constante dos povos cara á liberdade. De modo que as orixes son importantes porque secularizan un pouco o discurso histórico. Libérano da historia sagrada, que non estaba ainda tan desbotada como poderemos pensar a mediados do século XIX. E ao propio tempo dalle coherencia, porque, para decirlo, claro, ele non cita eso, nin creo que fora influído por él, pero isto recorda, digamos, algunha das posicións historiográficas en passant que mantén Montesquieu, non? Que a historia ten que dar conta da natureza das cousas. Non? Montesquieu dicía da natureza, as leis teñen que refletir a natureza das cousas. Non? El dice que en buena hora se conozcan la carta a pueblo y el privilegio, el sello de plomo y el viejo pergamino, y el concilio y las cortes, los concisos anales y la crónica llena de ingenuidad. Faltará quien tanto crea conocer, como dice Thierry, de los benedictinos, eso que antes decía, la inteligencia y el sentimiento de las grandes transformaciones sociales. Okay. Crónicas, sí. Documentos, sí. Saberes eruditos, sí. Pero é preciso ter un conocimento en fin, dar sentido ao que un está estudando, ao que está escribindo. Se non lle concede sentido, non vale para nada. No fondo, é o que decía xa Voltaire, que despois de ler 40 volumes de memorias da época de Luís XIV, que sei? Nada. O que me importa saber é que sentido tiñan eso que estaban facendo as distintas grupos sociais, os monarcas, os rexentes dos parlamentos regionais, etc. De modo que Murguía está, no fondo, unha concepción política da historia, asinándolle un punto esencial, a idea de progreso, como xa foi citado aquí. Logo, hai un terceiro punto que me parece moi importante, que é a periodización da historia de Galicia. Que isto é máis simbólico do que podría parecer, non? El entende a historia de Galicia como unha forma de dar non só unha visión do pasado distinta, sino tamén que sexa útil para o futuro. Non? En este sentido, non só coloca os celtas en lugar principal, sino que establece algúns cortes ou rupturas na historia de Galicia que parecen moi importantes. Por exemplo, que hai unha ruptura na época romana, pero que no fondo a época romana o que fixo foi, como diría despois dunha forma máis elegante Otero Pedraio, que foi a través de Roma que a Galicia auténtica falou por sí para o mundo. É dicir, sin os romanos non se sabería de todo que é o que había aquí. E a través do latín soupos o que hai aquí. Isto tamén está presente de algún modo en Murguía. De modo que non é a Roma porque acabe con todo, senón porque é Roma que permite asignar sentido ao que había. E un segundo punto moi importante que el dalle especial importancia aos séculos centrais da Idade Media. Pero nunha orientación creo que está un pouco distinta da que hoxe a veces temos, non? Porque como fitos singulares el establece sobre todo o século XII. E o século XII establece singular, por qué? Porque é un momento no que verdadeiramente a historia de Galicia chega ao seu punto central de poder ser unha monarquía ou ter unha dinastía propia ou ser un reino como é debido ou ficar sin nada. Ele é consciente desta encrucillada. E, de feito, cando estuda a figura de Xelmírez, é realmente para explicarse isto. Que aconteceu naquele século? Pero el centro é, sobre todo, no que é Galicia. Non, curiosamente, apenas fai referencia a Portugal. Nin se preocupa moito da historia de Portugal. Nin como evolúe Portugal. Sino que o que lle preocupa é, sobre todo, como, digamos que, quedou bloqueada
a historia de Galicia en tempos de Afonso Raimundes, cando se convirteu en Afonso VII emperador de toda España, e cando a posibilidade de ter unha monarquía ou Estado propio ficou, de algún modo, bloqueada. De modo que ele estaba pensando, incluso históricamente, no que despois foi o seu obxectivo central, que é darlle dimensión política a Galicia, esa anhelada autonomía da que el falou nalgúns aspectos. De modo que o que non lle interesaba só explicar as orixes e as raíces da nacionalidade galega, senón tamén a súa debilidade política nun momento determinado, ou a inexistencia dunha forma político-dinástica que a colocase no conxunto dos povos europeos. En resumidas contas, Murguía está o máis brillante e tamén o máis lúcido da historiografía galega do século XIX, pero tamén moitos aspectos que chegaron case até hoxe. Unha parte da xeración nós, da súa visión da historia de Galicia, nomeadamente Risco e Otero Pedraio, non son tan distantes, salvo no do celtismo, de Murguía. Se un lee desta forma o ensaio histórico da cultura galega de Otero Pedraio, ou incluso a propia biografía de Murguía que fai Risco, pois está... É claro que a importancia que tivo a época medieval e a importancia que tivo a época romana e a importancia que tivo o mundo celta, o mundo castrexo, o mundo prerromano, estaba xa a Murguía, ainda que dito de outra forma. En resumidas contas, Murguía, alén dunha demostración, como para usar palabras de Risco, alén dunha demostración racial da historia, logrou tamén unha demostración histórica do ser de Galicia. E isto creo que é o máis importante que hoxe, nestas breves minutos, debería recordar. Moitas gracias.